Madre mía. Vale, damos comezo ao pleno ordinario do 9 de xaneiro de 2025. Primeiro punto é a aprobación da acta da sesión ordinaria do 12 de decembro de 2024. Alguna cuestión sobre a acta? Votamos, votos a favor. Apróbase por unanimidade. Punto 2. Aprobación da solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios POS único adicional 3 2025, que é unha achega para o Concello por parte da Diputación de 135.017,93 euros, que, tal como establecen as propias bases do plan, vai destinado á reducción da débeda do Concello ca Deputación pola utilización por parte do Concello dos préstamos provinciales nos plans do 2015 ao 2023. Alguna cuestión? Bueno, isto foi informado favorablemente pola Comisión. Pasamos a votar, votos a favor. Apróbase por unanimidade. Punto 3. Aprobación da solicitude de participación no POS 2025 adicional 1-2025 destinado para gastos sociais extraordinarios durante o exercicio 2025 por un importe de 78.760 euros con 76 céntimos. Foi tamén informado favorablemente pola Comisión. Alguna cuestión? Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Punto 4. Toma de razón dos decretos ditados pola Alcaldía entre o 9 e o 30 de decembro de 2024. Si, vou facer unha pregunta respecto ao decreto S404, donde se notifica que se iniciou un expediente contra unha empresa, contra Hermanos Couto Fandiño, por un retraso na entrega dunha obra que fixo perder unha subvención de 41.000 euros, non? E dáse un trámite de 10 días á empresa. Non sei se a empresa presentou algún tipo de alegación ou como está ese trámite. Sí, recibiron as alegacións pois estes días, falo de memoria, non sei se esta semana, pero están sin estudiar as alegacións, están sin responder. É que nos sorprende porque, claro, é unha obra que a empresa presentouse a última hora, non? Supoño que habría que facela no ano 2023 e, evidentemente, creo que aquí hai alguna falta de previsión clara, non? Por parte do goberno, independentemente que eso non justifica o retraso na empresa, pero, claro, sabemos o que está pasando no Concello, que casi todas as empresas sempre presentan as obras con retraso e, claro, dalle un prazo de 3 meses, solamente 3 semanas, perdón, para facer unha obra e sabendo que queda menos dun mes para que acabar o ano, fixonos perder os 41.000 euros, non sei, e máis pagouse a factura a empresa, non? Creo, a empresa pagouse a factura e agora pídenselle, non, digamos, ese expediente para que, digamos, resarza o Concello. Eu non entendo moi ben este proceder, sinceramente, non sei. Non sei se é un proceder... É dicir, se eu teño un problema con a empresa porque me fixo mal unha obra, me entregou tarde e me fai perder, non sei se teria que pagarlle a factura e logo pedirlle indemnización. Sinceramente non sei, porque me parece bastante chocante. Pregunto. Cal é a pregunta en concreto? A pregunta concreta é: unha empresa presenta a obra fora de plazo, algo que supone aquí, iso vai perder unha subvención, págaselle a empresa e automáticamente se inicia un expediente. E que non se lle paga a empresa. A empresa pagou os 41 Non, señor. Pero según pon aí no asunto do goberno local, non Está aprobada a factura. Bueno, está sin... Pero está sen pagar. Pero entón, vale, está sin pagar a factura. Está aprobada. Aí pode ver un expediente de compensación. Pero está sin pagar, vale. É dicir, unha cousa non quita outra. É dicir, a factura apróbase, pero paralelamente podes iniciar un procedimento como este. Nada máis. A factura está a día de hoxe sen pagar. Está aprobada. Está aprobada porque está certificada, está aprobada porque a parte é deste exercicio, non iba a pasar outra vez para o exercicio seguinte, non? Está aprobada, a obra xa está executada. Unha cousa é
a base desas alegacións o que se resolva, pero estás en pagar porque aparte estás dentro do plazo do medio de plazo para pagar a factura. Entón a factura está aprobada, pero non está pagada. No acordo que pon que se aproba a factura e se librarán os fondos, pero non iso non quere dicir que se pago se faga automático. Vale, non sei se queda claro. Sí, queda claro. Punto 5, mocións. Bueno, hai mocións de urxencia. Empezamos polo PP. Ben, a primeira que presentamos que era A do POS, por exemplo. a do POS, por exemplo. Vale. Votamos directamente xa a urxencia. Votos a favor da urxencia. Apróbase por unanimidade. Entón, incluímos na orde do día. Sí. Vale. E, a ver, traemos esta moción para a inclusión de obras no POS 2025, como xa fixemos tamén o ano pasado. O ano pasado tamén, pois, presentamos no seu momento tamén unha moción para a inclusión de obras que despois non saliu adiante, non foi aprobada. E este ano, facemos esta proposta porque pensamos que é o método, que é o sistema adecuado para decidir que obras, que inversións se fan tanto en obras como en servicios previamente nun pleno que se acorde que é a decisión política de facer determinadas obras e despois, por suposto, que se encarguen de redactar os proxectos técnicos e os demais trámites que proceden. Nos, hasta o día de onte, estuvemos esperando se por parte da alcaldía ou do concelleiro delegado de obras se nos citaba para estudiar o plan tal. Recibimos unha chamada onte pola mañá, cando xa tiñamos acordado presentar esta moción para a inclusión de obras, máis que nada para definir as líneas do que é o POS 2025. A nosa proposta é unha proposta aberta, non se trata de unha proposta cerrada, e escoitaremos outras proposicións, se as hai, bueno, basicamente, propoñemos destinar as dúas anualidades, tanto do 24 como do 25, destinarlas íntegramente a investimentos en obras, obviando o tema do gasto corriente. E propoñemos para a inclusión en obras, precisamente con este orden de prelación, para o noso entender, estas dúas primeiras obras que se habían acordado nun pleno por acordos unánimes, tanto a de mellora da seguridade vial da pista de Andeade a Santalla como a instalación dun ascensor aquí na Casa do Concello, hai un acordo xa unánime do tema, parecenos de non se trouxo por parte do goberno municipal o expediente de modificación de créditos de agosto, xa o fixemos notar naquele momento, entón parecenos adecuado metelas neste plan, porque había uns acordos unánimes da corporación. Propoñemos tamén algo que pensamos que é algo que non tiña que haber chegado aquí, pero por circunstancias chegou, que é a reparación do cruceiro de Carlos. E hasta aquí, en algún momento, discuteuse incluso a titularidade do ben este, do ben de patrimonio, pero bueno, ahora acabase de incluir no inventario de bens, entendemos que non hai ningún problema para que o Concello asuma directamente a reparación, sin prexuicio de que se exixa a aseguradora máis a persona causante do accidente a indemnización que corresponde, pero que non pode ser en que non se faga unha cousa nin a outra. Vamos, desde o ano 22 co cruceiro tirado non é de recibo que así dese. Entendemos que agora mismo tampouco habría problema legal para facelo así, e sin prexuicio de que se reclamen a aseguradora, que seguramente terá que ser un pleito judicial, o importe da restauración. Propoñemos tamén a restauración da integral da piscina municipal, porque levamos, sobre todo nestes 2 ou 3 últimos anos, oindo queixas do mal estado de algunhas das estructuras da piscina e tal. Nos propoñemos unha reparación integral, o sea, en concreto, a maiores, a construcción dun vaso infantil que nos parece necesario, e a recolocación do pavimento exterior da piscina todo, porque hai unhas pérdidas de agua pola situación e polo estado en que está o pavimento,
esas aguas, en vez de volver á piscina, resulta que se perden. Propoñemos tamén a reparación do canal de desborde da piscina, que leva tempo tamén con problemas, sustitución da placa da sala de depuradora e construción dunha porta con acceso lateral en rampa para sirve de ventilación e máis facilita o acceso. Propoñemos tamén a reparación do teito do edificio de servicios, porque hai goteras, concretamente nos aseos había goteras, e propoñemos tamén que se repoñan as placas solares, que non sabemos por que motivo se retiraron dali. As placas para facilitar o alcanzamento de agua, por menos subila un pouco. Nosas cifras que poñemos aquí na moción son puramente estimativas. Lógicamente, a hora de redactar os proxectos técnicos, pues poderán sufrir variacións tanto hacia arriba como hacia abaixo. Estas cifras poñémolas para calcular en función do que temos asignado por a Diputación, por OPOS, pois máis ou menos en función deso, das súas anualidades, da previsión do plan complementario, que debe ser como mínimo, recomenda un 25% do plan ordinario, pois por iso refirmo en canto esas cifras. Propoñemos tamén a conversión a luz de todos os alumbrados que están pendientes de pasar a luz. E a sustitución dos cuadros de mando desos alumbrados conforme a auditoría xa que agora hai no Concello, hai unha auditoría feita onde se establecen unha serie de recomendacións e conforme a ese tema propoñemos a realización dese proxecto. Porque nos parece además que é un agrave comparativo, case unha parte do Concello que teña unha iluminación estupenda e hai outra gran parte do Concello pois que ten unha iluminación pois desfasada, en moitos casos desgastada ou averiada incluso. E todos parecenos un proxecto tamén interesante. Propoñemos tamén a pavimentación de determinados viales, aínda que nos esta vez e escoitando a veces aquí cousas que ya habíamos oído aquí ao concelleiro do BNG, non meter asfaltos, ou a ver se os planes non son todos asfaltos, si vamos a propoñer aquí unha pista que enlaza dous tramos que se acaban de facer ahora mismo, que enlaza o tramo da pista que se fixo de Cruz de Méndez a Lourdela e a que se fixo de Vilanova a Goleta, ese tramo, e máis un acceso lateral que ten hacia o lugar de Loureda, que son en total 850 metros, pois propoñemos pavimentalo, construir uns sobreanchos para alcanzar unha plataforma de 4 metros e pavimentalo con aglomerado. Depois propoñemos tamén uns pequenos accesos aquí, un pequeno acceso nas quintas de Circes, 50 metros de largo, en formigón. Un acceso na Bordela tamén, en asfalto, con 90 de largo por 2,84 de ancho. Un acceso na Fonte da Muiña, que son máis ou menos 60 metros de largo por 13, e propoñemos facelo en asfalto. Un acceso ao campo de fútbol de Goxo, que está bastante deteriorado, a rampa de acceso desde a carretera ao campo de fútbol, máis ou menos en unha distancia de 60 metros, imagino con 4 metros de ancho de plataforma, en aglomerado, que sería o ideal. Propoñemos tamén unha pavimentación de pistas interiores en Grixó, porque concretamente hai un tramo ali no interior de Grixó que está en bastante mal estado, que por encima é en pendiente e é efecto xa incluso non só de facilitar o tránsito, sino tamén de seguridade dos veciños. Proponemos tamén unha pavimentación da pista interior do Obrafoxás, o tramo que vai desde aquí da Fonte da curva hacia a unión da pista que se vai hacia a Vendaña. E propoñemos tamén, xa o habíamos traído tamén o ano pasado, a pavimentación do camiño de Vilar de Calvos ao Salto de Calvos. E propoñemos tamén unha construción de sobreanchos na pista que conduce da Goleta a cima de Vile ás Quintás, en unha longitud de 2,6 km. E propoñemos esta construción de sobreanchos de cara no futuro, cando proceda, botarlle un pavimento de aglomerado. Debe ser unha das pistas importantes do Concello de carece dele. E non é que estea nunha mala situación, pero si é estreita, e despois, como unha primeira fase, propondíamos estes sobreanchos. E propoñemos tamén un proxecto que nos parece ambicioso, ainda que tema que é a señalización integral do Concello. Esta señalización integral propoñemos señalización con paneles informativos en todas as parroquias, cos datos de cada parroquia, planos e todo eso, señalización direccional de todos os núcleos e das propias parroquias, e propoñemos tamén como novedad unha confección de placas de numeración entregarlas a todos os propietarios de edificacións para que haxa unha numeración uniforme en todo o Concello. Porque, bueno, vedes que hai outros concellos por aquí do contorno que as teñen, e parecenos que
que dado as confusións que existen, a máis aquí en Touro, que temos un problema serio, que hai unha discrepancia entre a numeración do Concello e a numeración do Catastro, que además prácticamente non coincide en ninguna zona do municipio, pois sería unha boa ocasión, ben sea para unificar as numeracións, ou para entregar esas placas de maneira que haxa unha numeración uniforme de todo o Concello. E como proposta, como última proposta, propoñemos facer a rede de sumidoiros na parroquia de Vilar, no que vai desde o Empalme aquí hacia o Casal, pasando ali por a Barreiriña e as casas do Empalme que pillan neste ramo da carretera AC240. Bueno, despois o demais é cuestión do que están as bases de tal, redactar os proxectos técnicos das que se aproben, e que se emitan os informes técnicos correspondientes e jurídicos, e que se traiga a pleno no seu momento toda esa documentación para aprobar o expediente de solicitud. E, bueno, básicamente sería a nosa proposta. Hai unha enmenda, Exponse primeiro a emenda, despois xa debatemos todo conxuntamente para agilizar. Vale. Eu propuxen, en torno á proposta que acaba de comentar, propuxen unha emenda de sustitución. Quero dicir é que para incluir estas obras que vou relatar a continuación, pois habría que sacar algunhas das que xa se falaron. Un pouco en liña co que comentaba, que leva anos perseguindo o BNG, o concelleiro do BNG aquí neste pleno, de que perda peso os aglomerados e que tamén entren outro tipo de cuestións necesarias para o Concello. Eu o que propoño pois, tamén é seguir quitándolle peso á proposta do que acaba de falar o PP de aglomerado e, pois, tal como se recollen aí, quitar varios aglomerados. En canto á rede de sumidoiros que se propón, eu creo que hai que facer xa un estudo integral de todo o Concello e que hai que captar fondos de Augas de Galicia xa dunha vez. Entón, pois, tamén iría a liña desa sustitución. O que eu propoño, as propostas que propoño son engadir no lugar desas, serían, primeiro, un proxecto integral que abarcaría o local social de Circes e o seu entorno, unha reclamación da veciñanza que ven xa moi atrás e que o goberno é coñecedora dela. Este proxecto xiraría en torno a 4 eixos. Un primeiro que sería a adecuación do anexo ao local social de Circes con actuacións de aislamento e equipamento enfocadas á posta en marcha dun espazo dedicado á cociña e usos varios, a demolición do muro perimetral lindante coa carretera no local social de Circes e a construción dun novo de cachotería que permita a súa utilización para sentarse, tellar o local social de Circes e remate da parte exterior colindante coa carretera. E unha cuarta cuestión que, ainda que non ten que ver co local social de Circes, sí que ten que ver pois co entorno e que é unha vía pola que non pasan coches, pero sí que pasan veciños para pasear, que é o camiño interior dos Chaos, que ademais dá acceso a unha vivenda a cal pois, non teñen acceso case os vehículos polo seu tamaño limitado. Entón, o que eu propoño é que ese camiño interior dos Chaos que se lle aumento o ancho ao máximo e se mellore o firme de formigón que ten. O segundo proxecto que metería como sustitución sería outro compromiso adquirido aquí o prometido, como é a reforma integral do local escola de Cornado en Cillobre, un proxecto que consistiría na reforma de todo o espazo coa finalidade de convertelo nun espazo de usos múltiples para uso veciñal e tamén a habilitación de accesos e a construción dun aparcamento que dé servizo. Nesta liña, incluso a propia asociación dispón de terreos lindantes este local que podría acceder. Outro proxecto a maiores que sería o cambio da cuberta do polideportivo, que, como todos sabemos, pois ten problemas de condensación e fai inutilizable a pista durante boa parte do inverno. Tamén coa conseguinte climatización do ximnasio e a mellora do sistema de auga quente sanitaria, por certo, un proxecto que eu penso que xa está redactado dende fai meses porque se presentaron a subvención. Outro proxecto que non é cuantiosa a cantidade que é necesaria, pero sí que é moi relevante, como é a intervención arqueolóxica no Coto de San Sebastián. O equipo de investigación que levou a cabo pois, o do Castrillón do campamento romano
pois sempre propuxo que sería moi interesante pois levar a cabo unha intervención arqueolóxica no Cotón de San Sebastián, a cal cifraba aproximadamente en 15.000 euros máis IVA. Entón tamén é outra das propostas. E logo xa por último, é a única que propoño de aglomerado, é unha demanda que me trasladou a Asociación de Veciños ao Batán, que sería pois o aglomerado da pista que une o Andarón coa fonte de Cillobre, un pequeno tramo que hai ali e que dá servizo pois tanto a veciños de Cornao como de Calvos e incluso de Circes. E iso sería a emenda de sustitución. Quería, por último, pechar pois a intervención con contextualizar un pouco de que vai isto do POS. Eu, cando era parte integrante deste goberno, estou falando alá do mes de setembro, para que vexa a xente como procede este alcalde, pois o último POS que se aprobou, os concelleiros que aprobamos aquel POS enterámonos pois máis ou menos 10 minutos, non antes, na comisión dos proxectos que se iban a aprobar. O cal na práctica significaba pois tomarnos por títeres, subir aquí e levantar a man. Por certo, que el durante tantos anos criticou, non? Pois sí, eso foi o que pasou naquel POS. Eu, naquel momento, repito, formando parte integrante, non estando fora do goberno, sino formando parte integrante, trasladeille nun correo electrónico tanto ao alcalde como aos tenentes alcaldes que, no tocante á miña persoa, pois esa forma de actuar iba a rematar, porque, non me parece democrático e foi o que durante tantos anos se criticou. O que lle trasladaban esa proposta, falo de setembro, era pois que dende aquel momento, que quedaban moitos meses hasta que finalizaba a proposta do POS, que por certo finaliza xa en menos dun mes, se en menos dun mes non se aproba neste pleno a proposta do POS, a veciñanza perde case 1 millón de euros, pois con moitos meses de antelación inviteino a negociar. A situación foi que pasaron os meses, eu a día de hoxe, xoves ás 9:30 da noite, non teño ninguna proposta de negociación. Eu entendo que esta estrategia pois, tampouco difire moito da que tiña o anterior alcalde, que era traer un POS pechado, só con unha diferencia, que el tiña a maioría absoluta. Traer un POS pechado, evidentemente, pois ibas a aprobar sí ou sí. Eu supoño que un pouco que intentará este alcalde é, pois, como queda pouco tempo, traer a súa proposta por encima da de todos, en minoría, porque non ten maioría, en minoría, e aprobada. É dicir, dalle absolutamente igual. O cal, na miña opinión, é unha actitude un pouco kamikaze. Pero o problema é que as consecuencias non son personais para o alcalde. Está tomando como refén a veciñanza, porque quen perdería 1 millón de euros non é o alcalde, sería a veciñanza. Entonces, eu esa estrategia de non negociación pareceme que convirte ao alcalde pois nunha caricatura do que criticou durante anos, non? Entón, esta proposta que trae aquí o PP ou calquera outro grupo, pois pareceme curioso que sea a oposición quen teña que iniciar unha negociación para aprobar un POS e non o goberno. Pero, bueno, eu si se acepta esta emenda de sustitución, non tería problema en aprobar. Iso sí, ainda que se aprobe esa moción, se o alcalde non encarga os proxectos, se o alcalde non trae esta proposta a pleno para aprobación do POS, pois eu supoño que o alcalde está correndo o risco e asume 100% a responsabilidade, porque xa se lle advertiu desde fai meses, de que o Concello poida perder 1 millón de euros por primeira vez na historia deste Concello. Entón, pois, as cartas están sobre a mesa, non sei se se acepta esta emenda de sustitución. Unha aclaración, nos pavimentos cales eran as sustituídas na pavimentación? Eran as pistas interiores en Grixó, bueno, en obra, era os sobreanchos de Goleta a cima de Vila, 2,6 km. E a de Vilar de Calvos? O camiño. A Vilar de Calvos ao Salto? Que estaba un pouco antes aí. Esa é sustituída tamén? Sí, bueno, cabe a... E a rede de sumidoiros? Eso foi o que comentei antes de Vía Augas. E a rede de sumidoiros, esa é sustituída tamén? Sí. Bueno, cabe a rede de sumidoiros, eso foi o que comentei antes de Vía Augas. Eso foi o que comentei antes de Vía Augas. Eso foi o que comentei antes de Vía Augas.
Bueno, eu, nada, estou de acordo con todo. 4 meses os millóns, non é así. Aquí parece unha poxa isto. Parece moi ben. Estou de acordo co que acaba de decir o concelleiro no escrito de que efectivamente é bastante curioso que xa a oposición que ten que ter unha proposta inicial. Analizando o que presenta o PP, home, claro que estou de acordo con moitas delas, entre outras cousas, porque xa que o PP falaba de que o BNG sempre dicía que non quería asfalto, non era verdade, dicía que quería algo máis que asfalto. Pero eu tamén teño que dicir que, por exemplo, alégrome moito de que o PP poña agora cousas como colocación de paneis informativos e sinalización, porque é unha demanda que leva feito bloque no anterior mandato, porque é unha evidencia de que as sinalizacións deste Concello son penosas. Ou o da placa de numeración dos edificios do Concello, que presentei unha moción no anterior mandato precisamente para propoñer eso, e o daquela, o PP daquela, votou en contra. Entón eu, claro que estou a favor de todo eso, non? Por suposto que sí, non? Outra cuestión é que hai algunhas obras aquí que eu considero que, sendo importantes, probablemente habría que buscarse cada outra vía, por exemplo, non? O ascensor aquí, que é moi importante, eu creo que aí seguramente podría buscarse outra vía no sentido que seguramente é unha obra que poida contar con algún tipo de subvención, porque é unha obra de accesibilidade, é moi probable, creo que había que buscar esa vía. Ou respecto ao que é o cruceiro de Caldos, que tamén é unha bella demanda do BNG, en miña en concreto, porque son veciño, porque se trouxen aquí mocións, se trouxen preguntas, e tamén eu creo que é unha obra que eu creo que habría que intentar buscar tamén unha subvención de varias, digamos, de varias administracións, non? Además, o problema engadido que hai é de quen é a titularidade dese, pero bueno, estou totalmente de acordo con eso. Ou o que propón aquí compañero tamén do Castro de San Sebastián, eu tamén é unha obra que habría que falar seguramente con outras administracións, por exemplo, a Diputación da Coruña, que foi a que financiou esa primeira. Quero dicir que hai algunhas obras aquí que eu creo que habría que ir por outra vía. Entón, eu o que propoño, máis que non estar a favor da moción inicial, estar a favor das emendas de sustitución, que podo estar de acordo con algunhas, con outras tampouco non estaría de acordo, non? Porque eu creo, por exemplo, a pista que vai a Goleta, que pasa todo pola aldea do Loxo, creo que é moi importante. Eu creo que considero que é necesaria, por exemplo, vou poñer algunha, non? Que non sustituiría, eu creo que máis ben o acordo debería ser que dar facer unha xunta de portavoces e a partir deste documento das súas propostas chegar a un acordo conxunto e levar. Porque senón aquí, decir, ao final está moi ben, eu podo votar a favor de tanto dunha proposta como das emendas, pero claro, tamén teño algunha proposta para facer. Entón, claro, ao final isto como proposta inicial estaría ben, pero me gustaría moito mellor decir, bueno, convocamos unha xunta de portavoces, tenemos cada unha das nosas propostas, como aquí non hai maioría no Concello, chegamos a un acordo, se é un acordo unánime é o mellor posible, sabemos que vai haber obras que van a quedar fora, porque son 700 e pico mil euros, e non hai máis, pero vamos a priorizar e un pouco tamén compensar. E é un pouco a proposta, porque senón eu creo que entenderemos que é moi difícil chegar a un acordo aquí sobre a marcha ahora, sustituimos esta pista, metemos aquela. Eu digo nese aspecto, repito, estando de acordo con moitas cousas que están aquí, porque entre outras cousas, algunhas delas, pois é unha bella demanda de BNG, non? Entón eu creo que por aí, creo que sería unha boa saída. Esa é un pouco a cuestión. Mais alá, repito, de que non é que non estea a favor da proposta, non estou a favor de algunhas enmendas, que claro que estou, pero esa é un pouco a cuestión. Vale, ben, a ver, parecenos unha proposta, unha moción positiva, no sentido de que efectivamente hai algunhas das obras que se propoñen que hai proxectos redactados e que a finalidade de buscar financiación pois vía distintas subvencións. Estou falando en concreto a reforma integral da piscina, que entre as cuestións que se recollen aquí pois o proxecto que hai contempla a accesibilidade para discapacitados ao vaso, cuestións como o centro social de Circes e o entorno, pois tamén efectivamente é unha demanda trasladada pola veciñanza. As actuacións no polideportivo foron incluídas xunto con outras instalacións deportivas tamén nun proxecto que non se acadou a financiación porque se agotou pois o orzamento previsto antes da puntuación que tiña pois o noso proxecto. Efectivamente, a ver, estamos condicionados polo límite orzamentario. É dicir, o
o importe total do POS, que estamos totalmente de acordo en que se destine íntegramente a investimento e nada a gasto corrente, estamos falando de 753.850 euros. Cuestións como a renovación do alumiado público, cambio a LED e renovación de cuadros, estamos falando de en torno a un investimento de 1 millón de euros, co cal xa excede o importe do... Eso, é dicir, non quita que efectivamente haxa actuacións que, como ben decía por parte do BNG, poidan ser encaixadas noutro tipo de programas de financiamento e tamén cabe lembrar que o Concello ten un remanente, no cal a oposición me fai lembranza del constantemente. Como creo que trasladei no último pleno, nós entendemos que a función dese remanente é investilo en inversións e servicios. Por lo tanto, daqui, efectivamente, proxectos que teñan que caer desta proposta porque ou da que resulte da aprobación por parte dos grupos, proxectos que teñan que decaer por cuestións orzamentarias, pois xa podemos abrir a porta á utilización dese remanente, por exemplo. Co cal, estamos de acordo e parecenos positiva a proposta, dado que efectivamente, como dixo, son importes a tanto alzado e a vista está que a veces moi pouco parellos co coste real que vai supoñer algunha actuación, pois, lóxicamente, non imos votar a favor por non comprometer estrictamente eses importes, por tanto, ímonos abster, pois eso, un pouco por rigor nos importes, porque, bueno, ao final ten que ser unha proposta que saia do acordo conxunto dos grupos. Sí? Bueno, vou empezar a dicir que sí estamos dispostos a aceptar as enmiendas presentadas polo concelleiro Darío, máis que nada que a finalidade que salga adiante a proposta. A ver, fastíanos quitar alguna cousa aí porque nos parece interesante, pero bueno, estaríamos dispostos a, xa digo, que a única finalidade de sacar adiante esta proposta, aparte que estamos de acordo coa filosofía da súa enmienda tamén, de meter obras importantes, non todo o que sea falta. Sabe? En canto ao tema de que hai actuacións susceptibles de ser tramitadas como subvencións ante outros organismos, a ver, non me parece serio. Non me parece serio eso. A ver, que discutamos o tema do ascensor, eu pregúntome se alguén aquí desta mesa non cree que a obra máis urgente que hai dentro do municipio é o ascensor do Concello para os servicios sociais. Eu pregúntome se algún de vos tedes dúdas. De verdad, porque, a ver, é que é unha obra, é un investimento que tiña que estar feito hai 10 anos, o sea, con toda a responsabilidade que compeño está tamén ao goberno anterior. A min non se me colle no tema que todavía a día de hoxe haxa xente que teña que deixar a traballadora social ou a psicóloga a atender a baixo. A ver, hai un proxecto redactado, intentouse unha vez tramitalo con unha subvención, foi denegada, non se conseguiu a subvención. Propuxémoslo nos aquí, houve un acordo unánime de aprobación, non se quixo traer a un expediente de modificación de crédito. Eu creo que, a ver, temos que ser serios, e eu creo que nadie discute esa, poño sobre, por exemplo, en canto a ese tema. E outro que decía aquí, Xan Gonzalo, que podía ser susceptible, o Cruceiro de Calvos, vamos a ver, o Cruceiro de Calvos, claro que podía ser susceptible dunha subvención, pero que levamos 3 anos co cruceiro aí, paralizado, tirado, e a mí unha parte que me tocou como funcionario, tramitei algunhas cousas ca aseguradora, algunhas cousas con patrimonio, e isto era un querer e un poder e un tal. Agora xa que ademais estamos co inventario de bens, que se incluye, tal, que non hubo reclamacións a inclusión do inventario de bens, eu creo que o que ten que facer o Concello é asumir o coste. E a continuación, pedir, exigir as responsabilidades que haxa a aseguradora, a persona que causou o accidente e tal. Entón, eu creo que concretamente nesas dúas obras para mí non son susceptibles de deixadas. E, por outro lado, o ano pasado aprobouse aquí, que o mesmo argumento, pois xo non que o ano pasado, aprobouse unha senda na Toxa, que sí que podía ser susceptible de ser realizada pola Diputación titular da carretera, como había feito a gran parte da senda que estaba xa feita.
Entón, a ver, os argumentos poden valer unha vez ou non valer outra. E en canto ao tema de, estou de acordo en principio, se viñera practicando atrás, a filosofía que dice San Lozao, de que, oye, de que isto non gobierno minoría, pois probablemente había que haber unha xunta de portavoces. Pero con o noso ano pasado non se contou para nada. Para nada, nadie nos preguntou ni si queríamos opinar das obras. Entón, lógicamente, con esos antecedentes, non estamos dispuestos a desistir desta moción que presentamos. E en canto ao argumento que dice o alcalde do exceso de que nos excedemos, sí, estou de acordo que nos excedemos, concretamente o tema do alumbrado, pero consideramos que o alumbrado consideramos que é unha cidade importante que eu creo que non había problema ningún a cometer en fases. E depois outra cousa, o plan complementario non ten límite de presupuesto. O plan complementario, ao revés, hai unha indicación mínima, unha sugerencia da Diputación de consignar como mínimo un 25% do plan ordinario destinado a plan complementario, pero non hai un límite. Esas obras podían quedar aí, faránse con cargo complementario, ou adicional 1, ou adicional 2, se o hai, ou, como dice o señor alcalde, pues, si se quere, a un suplemento de créditos. Son obras financieramente sostibles que, en teoría, entendo que se poderían financiar con cargo a suplemento de créditos. Esas obras que son... Entonces, aquelas que non quepan aquí, entendemos que se podrían facer con cargo a suplemento de créditos. Os técnicos, a hora de redactar os proxectos, que aquilaten as cantidades, ver que se pode meter na anualidade 2,25, que se pode meter na 2,24, que pode ir no plan complementario. E aquilo que non pode ir por exceso de presupuestos, pois estudiaremos aquí noutro momento, nun expediente de modificación de créditos, se se pode financiar ou non con cargo a ese tema. Entón, digo, a nosa postura, en principio, é favorable a aceptar a emenda do concejal Darío, que a finalidade de sacar adiante. A finalidade de sacar adiante a nosa proposta, aparte que compartimos as obras todas que propón el, non nos gusta tanto quitar algunhas das nosas, pero bueno, non cabe todo, hai que ser realistas, non cabe máis que o que cabe. Entón, a nosa postura, en principio, é esa. Entón, por concretar o que se somete a votación, votamos directamente a proposta que aceptación da emenda, o sea, proposta emendada. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra, abstencións, 4 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada a proposta ca inclusión da emenda. Si, outra moción? Sí, tenemos outra moción aquí para a presentación de alegacións ao proxecto de reapertura da cidade. Como temos conocimiento todos, está en exposición pública o proxecto, en principio estaba hasta o 9 de xaneiro, ampliouse o plazo de exposición pública, e coñecido de todos tamén a nosa postura favorable ao proxecto da mina, as razóns as explicamos aquí nas dúas ocasións que se tratou o tema, e tanto cando foi declarado un proxecto de interés estratégico como na moción que presentou outro día o BNG. Entón, non vou insistir nos argumentos porque estamos a favor, pero xa que no proxecto se contempla unha actuación por parte de Cobre San Rafael, promotora do proxecto, para mellorar o abastecimento de agua, en parte como compensación das captacións de agua que se van a suprimir, que se traían dai dos terrenos da explotación e que se van a suprimir, e dado que o noso abastecimento de agua no Bravo está ao límite, no verán está ao límite, se tuviéramos unha época de seca, pois pasaríamos realmente mal. Dado que a voluntad da empresa, da promotora, é ofertar esta compensación sin condicionados, sin condicións previas, o sea, independientemente de que lle vayan a conceder ou non a autorización, nos propoñemos suscribir un convenio coa empresa para levar a cabo estas actuacións concretamente de mellora do abastecimento municipal de agua. Serían sin coste para o Concello, a promotora gestionou un proxecto aí con Espina e Delfín, que supoño que habría que actualizar costes e todo eso, pero vamos, que nos parecería unha solución a medio plazo para o abastecimento municipal de agua, vamos, sin duda, probablemente ascenda a inversión a 1 millón de euros e non vexo maneira de sacarlo do outro lado. Aparte, isto non vai a prexulgar que se vai a autorizar ou non se vai a autorizar a mina.
A mina autorizará ou non si a administración competente estima que cumpre cos requisitos, pero se por parte da promotora está dispuestos a suprimir este convenio para levar a cabo esta obra, penso que todos serían ventajas para o Concello. Despois propoñemos tamén presentar como alegación, xa que estamos no plazo de exposición pública, e a exigencia de que a empresa promotora asuma unha serie de compromisos que nos parecen interesantes e, sobre todo, se o proxecto é autorizado. Entendemos que é autorizado, independentemente das posicións de cada quen, se é autorizado, convénnos a todos que se execute da maneira que teña as mínimas afeccións, as mínimas problemas de tal. Entón, propoñemos así, a modo de listado, exigir a empresa un compromiso de que o domicilio social vai a radicar no Concello de Toro, que todos sabemos que ten que radicar porque a instalación está dentro do Concello de Toro, pero bueno, como a veces a xente pois bueno, a ver que as oficinas estaban en Arca e esos temas, pois que para que quede claro eso, que o domicilio social, porque eso levaría a recaudación de impuestos por parte do Concello e que siga un tema moi importante para a supervivencia do Concello durante os próximos anos, sobre todo para a supervivencia dos servicios municipales. Entón, ese compromiso exixille tamén un compromiso con San Rafael de contratación dos veciños máis cercanos á explotación, dos máis afectados, incluso con compromisos de cursos de formación e bueno, repartindo tamén un pouco oferta entre os concellos do Pino e Toro en función tamén a afectación que teñen ambos concellos ou a extensión afectada, todo ese. Outro compromiso que consideramos que sería exigible é un compromiso da empresa cas empresas da zona, con autónomos, para a compra de suministración e contratación de obras e servicios, porque sería tamén unha maneira de revitalizar o texido económico do Concello, da zona, da comarca. Outro compromiso que pensamos que debería tamén exixírselle é trasladar as instalacións de TEN a un lugar máis idóneo da mina ou onde queiran, pero a ver, de maneira que a nova ubicación este como mínimo a 1 kilómetro de distancia daqui, que o kilómetro de distancia é algo que se exige tamén que se exigía, polo menos non teño seguro, nas autorizacións de determinadas granjas, de determinados temas, que era o mínimo. Entendo que se aplica para eso, pois debe aplicarse tamén para o tema de TEN. E exigir tamén un compromiso, no proxecto está previsto un acceso ás instalacións da mina polo lugar dos Torreis, chamaño no proxecto acceso sur, e ese planteano como un acceso de emerxencia. Deberíamos exigir un compromiso de que realmente vai a ser solo un acceso de emerxencia, porque, bueno, se accedese por aí o aumento de tráfico de vehículos pesados sería tal. Consideramos tamén que debería exigir un compromiso de que se comprometa a financiar a empresa un organismo de control externo independiente que verifique a execución correcta do proxecto. Xo mencionei aquí nunha das intervencións cando foi a declaración de proxecto estratégico, que tan importante como a autorización do proxecto para min é o control da execución, porque no papel, como decían os nosos pasados, ten modo que lle poñen, pero depois hai que comprobar que efectivamente se cumple o que digo o proxecto. Entón, pensamos que este compromiso de contratar un organismo de control externo independiente pois sería unha garantía para as administracións e para os veciños de que se cumpre realmente aquilo que se autorice. Outro compromiso que consideramos que debería exigirse é que se dé a participación aos concellos de Touro e o Pino na actualización dos planes de restauración. Según dice o proxecto tamén, os planes de restauración hai que actualizados cada 5 anos. E a administración competente, que sería a comunidade autónoma, entón, pedimos que se dé a participación tamén aos concellos, que poidan ver realmente que se fai, que se fixo e como se vai a seguir levando a cabo a restauración. E por último, dado que a empresa tamén ofrece no proxecto unhas actuacións de un compromiso, como dicen estes, de compromiso social e responsabilidade social, entonces que se comprometan a executar todas as actuacións que poñen nese programita que denominan eles terras, que pensamos que serían moi interesantes para o noso Concello e para toda a comarca. Ben, iso é a nosa proposta así, nas circunstancias nas que estamos agora de información pública. Sí? Si, vamos a ver, cando vou lín a proposta esta, que agora que se me mandou agora fai menos de 2 horas,
teño que reconocer que me quedei un pouco sorprendido porque pensei que non se podía chegar a tanto, non? É dicir, sinceramente non vos dá un pouco de reparo poñer cousas como que a asunción pola promotora do pago do consumo de auga municipal dos veciños que a todo agora tiña captacións privadas como compensación pola perda destas captacións. Pero vamos a ver, como se pode decir, como se pode denigrar así a uns veciños e non, vamos a pagar a auga que che vamos a sacar. Home, é que de verdade eu creo que a min daríamos moito reparo presentar isto, sinceramente como unha medida. Ou posibilidade de suministrar auga para regadíos e outros usos aos afectados pola perda da captación, é dicir, saco cha auga pero agora dou a opción de ter auga. Eu de verdade que me parece increíble, é dicir, eu creo que un poquinho máis de vergoña habría que ter, porque é tratar os veciños como se foran aboríxenes, no sentido máis peyorativo da palabra, non? Estamos aquí catro avalorios, como se daba aos indios, e xa está. Hombre, por favor, de verdade. Ademais, sin contar o que é o problema da auga. É dicir, a empresa xa fala de que vai dar, efectivamente, facer medidas compensatorias, pero medidas compensatorias en ningún lado di de onde vai sacar a auga que vai falta, que é o gran problema. A mí non me importa que me faga unha canalización de non sei canto, de non sei canta sección e non sei canta longitude, se non teño auga, que é o gran problema. Que é o gran problema que non temos auga. Eso por un lado. E en segundo lugar, vós mesmos, con esta proposta de presentar alegacións e exigir unha serie de compromisos, sodes os que estades dando pé a que vós mesmos non creedes na empresa. Non creedes o que pon. Porque se eu creera no que pon a empresa non teño que exigir o que di que vai facer. Porque o vai facer. Pero que vós mesmos, claro, eu creo que aí o subconsciente subou unha mala pasada. Porque se vós creerades na empresa, non presentaríades esta proposta, pero vós sabedes moi ben que a empresa non o vai a facer. E además sabedes tamén, asumides implícitamente, que este é un proxecto moi prejudicial para todo. Por eso lle exixides á empresa unha serie de compensacións, compromisos, chamadeslle vos. Claro, porque tamén asumides que efectivamente é un proxecto moi impactante. Porque senón non lle pediríades nada disto. É dicir, no fondo estades intentando buscar justificación a vosa, digamos, a vosa postura de estar a favor da mina, sexa a costa do que sexa, porque supoñome que será o que vos di o PP, porque o PP está moi a favor deste tipo de proxectos altamente impactantes, expoliadores, e que riqueza aquí, cero. Eso xa explicamos cando foi o plan industrial estratégico, cando foi na anterior proposta. Entonces, de verdade, que quedo moi sorprendido con esta proposta que traedes aquí, de verdade. O sea, ademais de que mirando aquí, cousas como que se contrata un organismo de control externo para verificar a execución correcta do proxecto. Pero, home, eu dou por entendido que se di que o van facer, terán que facelo, non? Ou que se cumpla o proxecto social corporativo de terras, pero iso que é? Ou que se cambie a instalación de ten. Iso xa está no proxecto, serían que van a cambiar a instalación de ten. É dicir, está yo propoñendo un compromiso de cousas que a empresa sería que fai, pero non a credes. Entón, por iso traedes aquí. Entón, de verdade, que evidentemente non vamos a votar en contra desta proposta e además nos parece, xa digo, un pouco atrevida, sinceramente. Parece nos unha proposta moi atrevida pola vosa parte. Atrevida no peor sentido da palabra, sinceramente. Sí, máis? Sí. Nada, breve. Eu creo que o Concello non ten que pedirlle nada ao Cobre San Rafael. Creo que Cobre San Rafael non é ningún interlocutor válido, máis que nada porque a día de hoxe non ten ningún proxecto aprobado. O único que acabou a tramitación do proxecto, pois puxaron os puntos sobre as is de que era lamentable, e agora volven a presentar un proxecto pois, que sigue sendo lamentable. Por lo tanto, Cobre San Rafael interlocutor de nada. Entonces, eu creo que non hai nada que pedirle a Cobre San Rafael. Mas, bueno, sí que lle pediría unha cousa, que se vayan daqui. Bueno, vamos por ciñirnos un pouco a proposta. O primeiro apartado que fala de suscribir un convenio que promotora con esa proposta que inclui no proxecto para mellora da ampliación da rede de abastecemento. Vamos a ver. É curioso, porque eu en pleno anterior xa pedí unha rectificación do promotor respecto de cuestións que incluen no proxecto que son falsas, como que di que a empresa promotora ten un acordo cos concellos respecto de esta cuestión de dar un suministro alternativo á auga. Vale, pois eso que o Concello de Touro é falso. Entonces, non sei se a raíz deso pois ven esta proposta. O alcalde
o Grupo de Goberno é coñecedor de primeira man desa proposta porque lle trasladou a empresa directamente pois ao Goberno. E a resposta que levou do Goberno á empresa foi que esa proposta é inexecutable e é ilegal. É inexecutable e é ilegal, porque incumpre as condicións de abastecemento que están aprobadas polo Concello de Touro da rede de abastecemento municipal. Como incumple as condicións, pois esa proposta pois non se pode executar. Resulta curioso que dentro de ese montante económico e esa suposta mellora da infraestructura inclúese, e é unha partida importante, falo de memoria, pero mellor o 40% dese suposto investimento, é unha infraestructura que dentro das instalacións da mina. Co cal, eso non é unha infraestructura pública. Si, como seguramente ve o proxecto, sabe de que lle falo, si Cobre San Rafael pretende que lle dean suministro desde Arinteiro e logo desde o límite do espacio público a través do espacio privado seu necesita unha infraestructura, necesita unha serie de bombeos, necesita unha serie de historias, son instalacións e infraestructuras súas, non son infraestructuras públicas. Por lo tanto, eso non forma parte da rede pública de abastecemento de auga. E o que se lle trasladou é que se efectivamente lle dan autorización ao proxecto e o proxecto se executa e efectivamente ten dereito a que se lle suministre auga para uso nas condicións asimilables ao uso doméstico que permite o regulamento, pois suministraránse con un contador e unha caixa como a calquer outro usuario e instalaráse no punto máis próximo da súa leira á vía pública e non se lle vai levar uns centros de metros nin con instalacións de bombeo dentro da súa infraestructura, que eso ten que pagar se quere, e senón que teña a villa ali no contador. Por lo tanto, esa proposta, repítolle, é ilegal. Reitero e aproveito para pedirlle a Cobre San Rafael que na futura exposición pública do proxecto, que vai ter que seguramente volver a iniciar, como xa iniciou fai 3 semanas, a raíz da comunicación por parte do Concello, comunicación de defectos na exposición pública á Consellería, pois o Concello volveu a comunicar defectos, volveu a comunicar a Consellería defectos na nova exposición pública, co cal creemos que vai ter que volver a iniciar o procedimento, pois pídolle e reiterolle novamente que rectifique esas falsidades que contén no proxecto. Respecto do segundo punto, fala, eu creo que efectivamente, no que sí coincido inteiramente é que o papel terma absolutamente co que lle poñan, o complicado despois é cumplilo, fala de que o Concello vai ter uns ingresos de 9 millóns de euros e que eso, claro, vai ser o necesario para a supervivencia do Concello. Puxolle 90 millóns como lle puido poñer 90.000. 9 millóns como pode lle poñer 90.000 millóns. Dá igual, pode efectivamente o papel terma cos ceros que lle poñan. E o Concello vai seguir sobrevivindo, os servicios públicos van seguir sobrevivindo con ou sin mina. Polo tanto, pois evidentemente non pode exixir pois que o Concello vai a suscribir un convenio a cegas con esta empresa nin con outra, e máis a partir de eso, dun proxecto que xa se lle comunicou á empresa pois que é inexecutable e que non se axusta pois á ordenanza de abastecemento de auga. Por lo tanto, non hai outra cuestión máis que votar en contra. Sí? Non, empezando por isto, vamos ver, todas estas obras que podemos incluir en un convenio
financiaría esa empresa. Por lo tanto, o que dice o señor alcalde desa infraestructura en terrenos da propia promotora, non tería coste ningún para o Concello, igual que non o terá os melloras do bombeo, as melloras da canalización, e todo ese tema. Entón, non ten sentido, porque non supón coste para o Concello. Por suposto que a instalación que se faga dentro da propiedade da promotora, pois será a propiedade da promotora. E a do Concello, hasta o contador que estará instalado nos límites. Pero iso non ten ningún coste para o Concello. Sí, tal como propoñen temas, non ten coste. O Ayuntamiento non lle trae coste ningún poñer ya agua ali a Cova San Rafael, no límite da propiedade. Por que? Porque van a financiar eles, si se chegara a suscribir este convenio. Segundo tema, e vamos a ver, eu creo que non é discutible os problemas que ten o bombeo, a sección da tubería de bombeo, as limitacións da estación depuradora. Hai que ver estes días incluso que temos agua atoldada en algunhas casas por culpa das chuvias e dese tema, e poño como exemplo, xa sabemos que estamos nunha situación temporal, pero bueno, para ver a cantidad de millóns que hai. Decía aquí tamén, decía San Lozao, que non hai agua. Eso non é certo. O sea, o Concello ten unha concesión de agua pequena, que por certo debe solicitar a ampliación dela. Segundo, o consumo humano é prioritario. E o río Lañas pensamos que de momento ten caudal suficiente para o abastecimiento das necesidades de todo. Eu penso que sí, pero bueno, oye, non vamos a discutir, que non pasa nada. Quero dicir, se nos estamos abastecendo, competindo con ESCA, que está bombeando o doble que o Concello, e aínda así sobrevivimos, imagínate se a explotación deste tema prácticamente non van a consumir agua. Non van a consumir agua porque van a facer el ciclo cerrado da agua que teñen eles. Só en épocas de sequía. Pero bueno, ese é un problema tal. É un problema tal, non? Non, é un problema que se houbera competencia de consumo, tendría preferencia, lógicamente, o abastecimento humano, non hai duda ninguna. Non poderían bombear agua eles nunha época de seca. O sea, eso creo que... Eso por un lado. Por outro lado, non me vou a reiterar nos motivos polos que nós estamos a favor do proxecto. Dixen aquí, vou non dicir tamén así outra vez, así sencillamente, que non hai alternativa. Preguntei cal era a alternativa a non aprobación deste proxecto. Outros 40 anos de contaminación, de problemas, tal, esa é a alternativa que defenden os que están en contra da mina. É importante que se diga, e senón que se me diga que actuacións se intentaron durante estes 40 anos. Porque claro, aquí parece que estamos falando de algo que é novo de todo, que non, aquí hai unha situación de feito, que son 40 anos de contaminación desde do peche da anterior explotación minera. Non solamente causadas por eso, sino tamén por outras actividades que se viñeron facendo aí nos terrenos de mina. Eu gustaríame que alguén dixera que había alternativa. Decía outro día, San Lozao, que había que seguir o propietario. Agora, 40 anos despois. Pregunto, 40 anos despois. Entonces, ou é que se pretende seguir na situación na que estamos, que se siga contaminando, que nadie vai a reclamarlle nada ao propietario. Non nos engañemos, nadie vai a reclamarlle nada ao propietario. Aquí temos o goberno municipal, partamos de suposto que o anterior era moi malo. Que iniciativas tomou o goberno municipal en ano e medio para solucionar os problemas da contaminación? E nos vai a tomar. Eso non nos engañemos. O sea, a mí xa me costa traballo xa defender esta evidencia. O sea, aquí non hai que elegir. E a única posibilidade que hai de solventar, non digo 100%, pero nun porcentaje altísimo, os problemas medioambientales que está causando anterior, o sea, os terrenos da mina, a explotación anterior e máis as actividades propias da hora, a única, e non engañemos a xente, a única alternativa é aprobar este proxecto, porque é o que vai a poñer a financiación, os cuartos sobre a mesa para restaurar e para levar a cabo ese tema. E esos compromisos que nos decimos aquí non é que non creamos no proxecto, creamos no proxecto, senón non o defenderíamos. Pero si nos parece ben que a comunidade autónoma que exija na medida que sea posible legal e, oye, determinados compromisos. Primeiro, que benefician os máis afectados, que somos os do Concello de Toro, independientemente xa dos problemas de outros problemas, e entón, se esos e por suposto, a ver, ese escándalo porque a empresa se comprometa a financiar o consumo de agua, a ver, a xente que vai a verse privada das captacións privadas que ten ahora mismo, vai a ter que pedir agua do Ayuntamiento, vai a ter que darse agua do abastecimento municipal. Unha das formas de compensalos é que, polo menos durante o tempo de vigencia da mina, sea que non lles coste nada a esas persoas que por culpa do proxecto da mina perderon a captación. Amén de outras compensacións e de outras indemnizacións a que poida haber lugar, que as podrá haber, e se podrá negociar ese tema. A ver, e nós
A ver, somos membros do grupo do Partido Popular de Touro e algúns somos afiliados ao Partido Popular de Touro. Pero eso non quere dicir que a nós se nos diga todo o que temos que facer. Temos, creo que unha certa independencia e un certo criterio para tomar as nosas propias decisións. E, oye, na medida en que podemos, por suposto que procuramos coincidir con o noso partido, pero naquelo que non coincidamos non estaríamos de acordo. E eu creo que hai que despolitizar este tema da mina, de verdad que hai que despolitizarlo, porque senón invito-te, Xan, a que me digas cal é a alternativa ou a alternativa real e creíble. Sí, home, sí. Non é por interrumpir, pero... Podes interrumpir. No, simplemente por concretar. É que o debate debera ser centrarse na moción. O debate debe centrarse na moción e a réplica debe ser corta e non unha reiteración do mismo. Medio minuto para finalizar. Sí, nada, o que acabo de decir, o sea, estou explicando un pouco a nosa situación, a nosa posición, que me parece perfectamente defendible, e eu, de verdad, creo que todos temos que revisar as nosas posturas e ver cales son os intereses reales dos veciños de Touro, e non só dos de Touro, sino de toda a cuenca do Ulla arriba abaixo. No tema. E con eso acabo. Se pode ser centrada no... Si, voume centrar, pero voume centrar evidentemente na lei no que é a proposta, a moción e o que me di o señor representante do PP. Primeiro, que en Touro non hai un problema de auga. Bueno, moi ben, dixo, fale por hino branco, que todos os brancos sale un bando dicindo que hai que aforrar auga, xa levamos varios bravos onde hai que ter auga en cisterna, creo que me estou equivocando, ou si. Por qué? Porque o Laña, evidentemente, na época de máis estiaxe non alcanza. Agora, supóñalle que a empresa vai a necesitar auga, iso non vai a necesitar auga, o proceso de extracción do cobre, por favor, decir, hai que ler o proxecto, xa non vou a discutir esas cuestións. E, en segundo lugar, todas as captacións de aguas que se eliminan, que según a empresa calculas en 150 metros cúbicos día, esas captacións privadas, que iso hai que poñer encima da mesa, entón temos que poñer auga da que sacamos e, además, necesitamos máis auga para a mina. E a solución que nos dá a empresa é millores captacións e millores tuberías. Non, pero onde sacamos auga? É que non di, demais, é que non di onde saca auga. Di que saca do Lañas. Fala de varias alternativas, pero non di ninguna. Solo di do Lañas. E así, bueno, sí, perdón, di tamén do Branderos, pero di que é moi caro. Manda carajo de que bebe auga do Branderos. Bueno, en fin, primeira cuestión. Segunda cuestión, alternativa. Como que non hai alternativa? Sabes cal é a alternativa? É moi simple, cumprir a lei. Ninguén pode... Hombre, a ver, de feito esta empresa, que eu creo que a empresa que está na mina tuvo xa alguna multa por verquidos. De feito, están facendo unha serie de obras, de drenaxes, unha planta depuradora. Cumprir a lei, así de simple. E a mí non me va a decir, para cumplir a lei tesme que dar un proxecto. Non, para cumplir a lei, como temos que cumplir todos os demais. Se eu fago un verquido ao dominio público hidráulico de unha auga contaminada e ven unha inspección, evidentemente teño que pagar. Pois esta empresa é exactamente igual. E outra cousa, respecto a que a única posibilidade que a empresa cumpla a lei, que xa ten bemoles, que a única posibilidade que a empresa cumpla a lei é deixarlle que faga un novo proxecto. Que xa de por sí é un atrevimento grande. Pero non só iso, senón que ademais as obras que propón que vai a facer non están orzamentadas, o cal tamén é moi curioso. Por que non están orzamentadas? Pois non orzamentarías, non aparecen orzamentadas, quer dizer, está moi ben no papel, vamos a quedar bonito, pero nin orzamento aparece, decir, non hai por onde collelo, sinceramente. Entonces, polo tanto, eu creo que de verdade, o sea, vostedes poden defender a mina, están todo o seu dereito, porque non podemos negar a realidade, e a realidade é que o tema da auga é un problema moi serio en Touro, a realidade é que esta empresa é moi contaminante, que esta actividade é unha actividade que a día de hoxe, é unha actividade que a día de hoxe en Europa é moi difícil que se aprobe unha mina a ceo aberto destas características pegada ás casas nunha zona dunha enorme cantidade de regatos e de augas e pegadas ás proteccións gandeiras e pegadas a servicios municipais, servicios públicos. Iso hoxe é completamente anacrónico, é prácticamente imposible de aceptar, porque é así, querémolo ou non o queramos ver. Por último, Xami, a ver, o relato de que a empresa promotora lle vai suministrar auga a veciñanza afectada que perda as súas captacións, era que sorprende que veña agora, no 2025, este pleno. É unha cuestión que a empresa xa barallou ca veciñanza no ano 2018. Cal é a demostración? Que non nos convenceu, que a veciñanza non está convencida, está desconfiada.
Por eso, agora, trata de traer o PP aquí esa cuestión para a ver se reforza e co amparo do Pleno pois lle dá credibilidade e a veciñanza pois traga e claro, son tratados como se lle dera unha limosna. Frente a eso, o posicionamento do goberno, porque o goberno ten un posicionamento, mas está traballando xa nesa cuestión, é o seguinte, xa lle explico, mire, o Concello ten contratada unha empresa para que faga os informes e alegacións pertinentes. Bueno, por dentro desa actuación, pois vaise facer unha reunión ca veciñanza, explicarlle e axudarlle na xeito de, nesta tramitación, defender os seus dereitos. Entendemos que a veciñanza ten uns dereitos adquiridos, teña inscritas ou inscrita ou non no resto de augas os aproveitamentos que fan, entendemos que ten uns dereitos adquiridos e o que se vai é poñernos do lado da veciñanza, que é donde creo que deberíamos estar todos, e eu teño claro, eu son o alcalde dos veciños e veciñas, non son o alcalde nin representante comercial de ninguna empresa, entonces nese posicionamento o que imos facer nos vindeiros días é convocar a toda esa veciñanza que se vai ver prexudicada no caso de que se execute o proxecto da mina, que se vai ver prexudicada nos seus aproveitamentos, a enfocalos e axudarlle desde a perspectiva pois técnica e xurídica na defensa dos seus dereitos, nada máis, nada máis e nada menos é tan sencillo e tan complicado como eso. Todo o resto vale, literatura, todo eso que se adoba de responsabilidade social corporativa, vale, adobar o problema. Entonces, pois, invito as actuacións que neste eido está levando o Concello, pois son eses. E respecto das carencias da rede de abastecemento, pois a perspectiva do goberno é tratar de enmendar esas deficiencias no abastecemento que son históricas e tratar de subsanalas con unha perspectiva dunha perspectiva sin mina. Non está esperando pola mina para subsanar esas deficiencias. Creo que está matizado. Matizar este último. No, a ver, a última intervención é asentar a proposta. Estou totalmente de acordo que se defendan os intereses Vale. dos veciños. Aí está o meu apoio, moi ben. Perfecto. Pasamos a votar. Votos a favor? 5 votos a favor. Votos en contra? 6 votos en contra e queda rexeitada a proposta. Moción de urxencia do BNG, directamente pasamos a votar a urxencia. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Si ten a palabra para defender a... Sí, vamos a ver. A moción vai sobre que o Concello, pois, no pleno anterior, houve unha moción que puxo o grupo do BNG, que se aprobou, entre outras cousas, que o pleno do Concello de Touro manifestaba a súa oposición ao proxecto de apertura da explotación mineira, non? Entón, como consecuencia deste acordo plenario, pois se fixe unha proposta polo portal electrónico do Concello para que o Concello poña unha pancarta en contra da mina e, ademais, emita un bando invitando a todas as veciñas e veciños que queiran a poder presentar alegacións e o Concello poñerá un modelo de alegacións ou poñerá a disposición destes veciños e veciñas para facilitar esta labor. Non tuve resposta, entón, base a que non tuve resposta, polo que traigo precisamente esta moción. A moción vai precisamente nesta vía, non? O Concello coloca unha pancarta en contra da mina e que presente un bando, que emita un bando para que todos aqueles veciños e veciños que queiran presentar alegacións o poden facer e o Concello lle facilite esta labor. Nós creemos que non vale só con, digamos, decir que non a mina, sino que o Concello ten que levar a iniciativa. E debe ser a voz precisamente dos veciños e dos veciños, é dicir, a empresa xa ten moitos altofalantes,
institucionais, sociais, non? E mediáticos, pero os veciños e veciñas que están contra mí non o teñen, e debe ser precisamente o Concello quen os apoia, por quen se sintan amparados. E nós non vemos que haxa por parte do grupo de goberno unha atitude dinámica neste aspecto, é máis unha atitude de poñerse un pouco de perfil e decir que non, pero logo a hora de actuar, digamos, con contundencia, non o fai. E iso é un pouco que lle queremos exixir nós, é dicir, se aquí o grupo que vostede pertenece, cando estaba na oposición, era moi belixerante contra a mina, nós apoiábamoslo, porque nós tamén o éramos, só lle pedimos que sexa agora desde o goberno non cambie de postura e non se poña medio de lado ou, digamos, se agache un pouco ou teña unha postura máis sumisa, senón que siga sendo exactamente igual de belixerante contra este proxecto, porque o proxecto era malo antes e se sendo igual de malo agora. Entón, o que lle pedimos é, precisamente, unha boa maneira de facelo é, precisamente, esta medida que nos decimos, ter a valentía de poñer unha pancarta contra a mina, que o Concello de Touro, pues, evidentemente, está en contra da mina, que se vexa claramente, e este bando, non? Entón, eu creo que non vale aquí estar un pouco, dicir, estamos en contra, pero poñerse un pouco, así, como que, digamos, ocupar un segundo plano, non? Senón que eu creo que non hai medias tintas. Está a favor, se está en contra, entón, se está en contra, hai que actuar. Non utilizar, ou non, perdón, non coller este tema como se for un mérito trámite máis. Estamos ante un proxecto que ante unha problemática moi seria no Concello de Touro e como tal debe ser tratado. Entón pedimos ao Concello que actúe activamente, que actúe enérxicamente. Vale? Entón, iso é un pouco o que nós temos aquí e a razón pola cal traemos esta proposta. Sí. Non estamos de acordo lógicamente con esta proposta. A ver, eu creo que aquí había que matizar, vamos a ver. O Concello debería de representar a voluntad da maioría dos veciños de Touro. Aquí parece que se dá, por supuesto, que a maioría dos veciños de Touro están contra da mina. A mí gustaría saber con que antecedentes, en base a que se traslada aquí que a maioría dos veciños están contra da mina. E o que sí é verdadeiramente un contrasentido, que o ayuntamento representante dos veciños este en contra da mina e a maioría dos veciños ao mellor está a favor. Entón, gustaríame saber non sei, non vexo, non vamos a organizar un referéndum, lógicamente, pero gustaríame, de verdad que me gustaría saber, porque aquí hai unha maioría silenciosa que non opina, pero que eu igual que comparto o que acaba de decir Xan Gonzalo, da postura de perfil do goberno municipal, eu a impresión que estou quitando últimamente con respecto ao goberno municipal é que aparentemente están contra, quer guardar as formas, quer ser coherente, pero que lle traigan a mina os demais. E, por lógicamente, sacar os beneficios da mina. Esa é unha especulación miña, pero teño esa impresión nas intervencións últimas do alcalde, nas dúas mocións do BNG, e teño esa impresión de que está, porque non acabamos de conocer exactamente cal é a postura do goberno municipal, máis aparte da de sumarse ás propostas do BNG. Entonces, o que digo, pareceríame non respetar a voluntad dos veciños de Touro a colocación dun cartel aquí nesta casa que representa a totalidade dos veciños de Touro. E hai moitísimos veciños de Touro que están a favor do proxecto, aínda que non gusta os que non están a favor. Hai moitísimos, entón eu creo que non se pode levar á práctica isto. E o BNG, o alcalde, a nivel personal ou de grupo político, pode manifestar a voluntad que queira, as intencións que queira. Ahora, a corporación é unha institución, o Ayuntamento de Touro é unha institución. E cando se posicione debería representar unha maioría moi importante dos veciños para tomar unha decisión desa categoría. E eu teño serias dúdas de que sea mayoritaria esa opción en contra da mina. Argumentacións aparte. Entón, por ese motivo, opoñámonos lógicamente a esta moción. Solo dos matices, un minuto. Primeira, o da maioría silenciosa está ben, porque iso é o que dixo no 2017 a empresa continuamente, o prezo comercial da empresa, era esa palabra. Hai unha maioría silenciosa, o cal tamén, bueno, en fin, xa tamén di algunhas cousas. Segundo, sobre maiorías ou non maiorías, aquí hai un acordo plenario, aprobado polo acordo plenario, por tanto, hai que ser un pouco valentes, non pasa nada, hai que ser valente nas cousas e tomar decisións. Claro, que está perfectamente, pero outra cosa distinta é institucionalmente manifestamente. Vamos a ver. Por alusións. Falos de que o alcalde ve os beneficios da... Sí. Non nos ve, non ve os beneficios. Non nos espera. Hai outros que se poden levar... Mira, agradézolle que non interrumpa.
Ese tema hai que ser claro, Roberto, hai que ser claro neste tema. Agradecezolle que non interrumpa. Perdón. Sabe que a estas alturas deberá coñecer o regulamento. Conozco, hombre, sabes que conozco. Gracias por non interrumpir. Vale. Son claro, non coñezo os beneficios do proxecto, si coñezo, teño manifestado, exposto e defendido os problemas. Respecto á belixerancia ou non do alcalde co proxecto, pois considero que o alcalde está sendo todo o belixerante que é posible e é, desde logo, máis belixerante agora que cando estaba na oposición por unha razón moi sencilla, porque ten máis medios, ten máis recursos e ten capacidade. Cando na oposición a capacidade era pouco máis que o ruído. Me remito, pois, aos feitos. Por exemplo, o solicitar, revisar a documentación, estar pendente dos defectos da información pública, por dar dous detalles. E solicitar que novamente se someta a información pública polos defectos habidos. E, efectivamente, estar a disposición da veciñanza na defensa dos intereses comuns e nos intereses do Concello. Respecto á cuestión do Concello como institución, efectivamente, hai que diferenciar entre o Concello como institución e o alcalde. De feito, o alcalde ten traído aquí propostas nas cales o resultado non ten sido non a proposta do alcalde, co cal o que a institución ten que representar e trasladar é a posición da corporación. E neste sentido, a marxe, pois, de, se non hai outra matización legal ao respecto de colocar, pois, o resultado dun acordo plenario, de trasladar ese acordo plenario, pois, ao exterior da Casa do Concello, pois, se non hai ningún impedimento legal, pois farase no sentido e nos termos en que institucionalmente é unha manifestación da vontade da corporación hasta este momento. Non quer dizer que en outro momento poida cambiar, pero o resultado o posicionamento da corporación, con independencia de se hai maiorías silenciosas ou ruidosas ou referéndums ou non, o acordo e o posicionamento desta corporación do Concello de Touro neste momento é a oposición á mina. Por lo tanto, entendemos que trasladar ese acordo e ese posicionamento a parte visible da institución, pois que se pode facer. Respecto ao punto 2 de publicar, de poñer a disposición pois modelos de alegación, teríamos que concretar que modelos de alegación. En todo caso, o que si se pode poñer xa a disposición a partir de mañá das dependencias municipais é un espacio onde poidan ter cabida pois, os distintos modelos de alegacións. A alegación que, lóxicamente, propón a alcaldía é a que vai a presentar pois, o Concello no seu día e que, nestes momentos, non está ultimada. Por lo tanto, o que si poñemos a disposición é un espacio onde pois a falta de unha alegación consensuada unánime, pois un espacio onde as distintas asociacións ou sensibilidades ou opinións ou orientacións pois dispoñan do modelo de alegacións. Creo que é o xeito máis correcto. De todas formas, se durante a execución do acordo pois xurde outro xeito de facelo, pois lógicamente estamos abertos. A finalidade creo que queda clara. Por lo tanto, pois
bueno, estamos a favor do acordo. Alguna cuestión? Pasamos a votar. Votos a favor. 5 votos a favor. Votos en contra. 5 votos en contra. Abstencións. Unha abstención. Vamos a segunda votación. Votos a favor. Non pasa nada. 5 No. votos a favor. Soy consciente de desprecio. Votos en contra. 5 votos en contra. Abstención. Unha abstención. Queda aprobado co voto de calidad ao alcalde. Mari Carmen, a belleza. Punto seguinte, raos e preguntas. Non hai máis moción, non? José. Raos e preguntas. Pepe? Vamos a ver. Primeira pregunta. A ver, referente á pista de Circes a Xunqueira de Carlos. En pasados plenos viñamos poñendo de manifesto as carencias ou as obras que non se executaban previstas en proxecto nesa pista. E a raíz, despois de moito insistir, un informe da dirección de obra na que se reconocía efectivamente que non se habían executado sobreanchos. E nós seguimos denunciando que, aparte dos sobreanchos, non se executaron os saneamentos previstos, 3 saneamentos previstos en proxecto, que non se executaron, e, lóxicamente, se non se fixeron os sobreanchos e non se fixeron os saneamentos, tampouco ten sentido xustificar as partidas de Zahorra e de Grava, porque onde se meteron? Se non se fixeron eso que era para o firme dos sobreanchos e para os saneamentos. Entón, esas partidas que ao noso entender non se executaron superan só en presupuesto de execución material, sin impuestos e beneficios, máis de 10.000 euros. E outro día fixemos unha pregunta tamén ao señor alcalde en relación con ese tema e dixo que pasaba nota á dirección de obra. Pero nese momento, que nós non o sabíamos, pero o señor alcalde sí que o sabía, que habían aprobado o día 5 de diciembre en Xunta de Gobierno unha certificación única de obra justificando o 100% do precio da adjudicación. Entón, nós presentamos un recurso de reposición, que supoño que irá a dormir ao limbo, pero bueno, contra isto. Nos entendemos claramente que aquí, porque ademais, eu vou a solicitar mañán, probablemente, ou lunes, examinar os expedientes porque quero ver as relacións valoradas das certificacións de obra. Pero eu en ningún lado vin que haxa un modificado do proxecto, que se justifique a donde foron os cartos das partidas que non se executaron. E entón, como non vexo en ningún lado eso, salvo que o señor alcalde me convenza, pois non reservámonos incluso en emprender outro tipo de actuacións legales, porque para nós isto, si temos razón, é un claro exemplo de malversación de fondos municipales. Falamos 10.000 euros que se lle suman IVA máis 13% de beneficio industrial, a onde vamos? E eu quero que alguén me demuestre ali sobre o terreno onde están esas partidas executadas. Entón, que despois dos antecedentes, as denuncias que nós vimos facendo, sorprendeume que por parte da alcaldía e da dirección de obra se certifica con esa alegría a totalidade das obras. Hombre, o problema trataría de justificar, mira, eses cartos non se meteron aí, pero meteronse aquí, meteronse unha empresa. Digo, votar. Entón, pregunto ao señor alcalde, cales son os motivos de que se aprobe esa certificación con estes antecedentes? Segunda pregunta. O mismo, prácticamente a mesma exposición para a pista do Pinar, que era un parcial incluído no proxecto de Mourelos. Hai unha gavia prevista de casi 500 metros no proxecto que non se executou, que o técnico director de obra no seu informe omite por completo, nin a menciona, e tampouco explica, co mesmo razonamento anterior, se hubo un modificado do proxecto, se justificaron outras partidas por aumento de outras partidas, e estamos no mesmo problema. Terceira pregunta. Levo observando fai unha temporadiña, xa non sei exactamente o tempo que, na página web do Concello suprimiron os enlaces á sede electrónica, a que había app de turismo, pregunto cales son as razóns. E outra pregunta máis, cuarta pregunta, tamén vemos observando nós, xa fai un tempo tamén, que en determinados documentos do Concello, en soportes como lonas publicitarias e por aí, está suprimindo a corona grande do escudo do Concello. Preguntamos con que fundamento se suprime esa corona do escudo. E quería outra pregunta máis, unha quinta pregunta. Despois do problemático que resultou
a tramitación do expediente de contratación do servicio de axuda no fogar, e encontrámonos con que a empresa actual adxudicataria non participa na contratación. A mí realmente sorprendeme enormemente ese tema. Non quero buscar, porque máis, incluso había ruido con o acuerdo da empresa ca parte sindical das traballadoras sobre ese acuerdo de melloras en xornada, de melloras en kilometraxe, todo ese tema, e agora resulta que esa empresa que firma ese acuerdo, que en teoría tal, non se presenta. Quería conocer se o alcalde ten constancia de cales son os motivos, de por que esa empresa actual concesionaria non se presentou a adjudicación. E unha última pregunta. Desde o día 19 de diciembre, no centro de salud non hai pediatra, por obligación da titular. E o servicio xa se viña prestando solamente 2 días a semana, xa, bueno, era como era, pero bueno, había 2 días de servicio a semana. Ahora mesmo están derivando os nenos ao médico de cabeceira e as perspectivas, según se nos comenta, é que van a tardar en nombrar unha sustituta, unha pediatra nova. Preguntamos se desde a alcaldía se fixo algún tipo de gestión para solucionar ese problema, que entendemos que é un problema serio dos servicios de salud do Concello. Vale, respecto da primeira pregunta, pois, lógicamente, douse traslado desas cuestións á Dirección de Obra para que informe porque é quen ten que é a competente, é a responsable, é a que non o ten que facer. Respecto do recurso de reposición, aseguro que non vai dormir, de feito, porque vai se dar traslado tamén á Dirección de Obra, porque é a actora principal, é a responsable, é a quen lle compete, é a responsable do contrato e é a quen lle compete a redacción das certificacións e facer as comprobacións. Os feitos de ser así, de haber esas incidencias na forma en que relata, son os feitos de graves para arriba. É así, que se certificasen obras, partidas de obra que non se executasen, pois, lógicamente, eso é gravísimo. Por lo tanto, créeme que non de ninguna maneira vai dormir, non polo interés que teña a oposición neste caso, sino directamente o goberno, que é quen lle compete velar polo debido cumprimento das obras. Respecto da pregunta 2, por douse traslado a Dirección de Obra, non se recibeu informe, igual que no caso da primeira, pois que tan pronto tiñamos os informes, pois remitiránse aos grupos. Respecto á pregunta 3, pois a APP de Turismo, pois xa cando este alcalde estaba na oposición, xa estaba denunciando constantemente que non funcionaba, pois estaba sin actualizar, non se descargaba, e na actualización pois da web, pois suprimeuse, entre outra cuestión, porque os espacios dos banners, pois nese formato son limitados e era necesario pois meter outras pestañas ali, e como non estaba pois operativa, pois na actualización por eso se exclueu. Respecto da pregunta 4, relativa ao correo do escudo, O da sede electrónica, o enlace a sede electrónica, non o consideras importante? pois non me consta que fallo Estaba na sede a mí electrónica. que utilizaba continuamente para presentar os escritos ao Concello. Revisaremos. Agradezo, o revisaremos. Respecto á pregunta 4, pois a cuestión da coroa, pois supoño que xa a cuestión estética do formato de cando se fan as distintas impresións. Respecto da pregunta 5, de por que a empresa que presta actualmente o SAF non se presentou a licitación do novo contrato,
Pois o alcalde, lóxicamente, non ten nin idea, nin lle interesa o motivo. Só faltaría que o alcalde se preocupase e lle interesase que empresas se presentan ou que empresas non se presentan a unha licitación. Só faltaría. Só faltaría que o alcalde lle preocupase que empresas se presentan e que empresas non se presentan a unha licitación. Só faltaría. Se as licitacións precisamente son para eso, para que se presenten as empresas sin así, de maneira aberta. Co cal, o alcalde esa cuestión nin reparou, nin lle ocupa, nin lle preocupa. Presentáronse as empresas que tuveron interés en facelo e listo. Respecto á cuestión da pediatra, bueno, é algo que xa non é novo. De feito, o verán do 2023 xa se presentou petición á xerencia para que repuxera a pediatra, e creo que fa memoria, neste mes de setembro, volveuse a reiterar a petición, eso sí, en todos os casos, sin siquiera resposta. Pero, bueno, reiteraremos. Mais? Sí. Sí. A ver, a primeira pregunta vai referida a esa xestión dese trámite que en agosto de 2024 que se pagaron as facturas por a traída de auga en cisternas, para o Concello, que foi debido á baixada do nivel dos depósitos por dúas averías. Entón, o Concello solicitouse a empresa concesionaria que lle pasara a estas dúas empresas o pago desas, a compensación polo pago desas facturas. Entón, quería saber como estaba a tramitación desta cuestión. Se as empresas pagaron, alegaron ou... E respecto a este caso tamén, se hai alguna outra factura pendente de pago respecto a este suministro de auga en cisternas. E a segunda pregunta vai relacionada con a empresa adxudicataria da carpa, pois desistiu desta concesión e entón o Concello iniciou un expediente de solicitarlle unha penalización por incumprimento deste contrato. Entón, gostaríame saber como está este proceso, se xa se rematou, se a empresa pagou esa penalización ou non. En terceiro lugar, tamén relacionado con estes problemas de penalización, é que resulta que tamén a empresa que se adxudicou as actividades deportivas, que levou as actividades deportivas, que foi a concesionaria da mesma, tamén tampouco non presentou a documentación que tiña que presentar, polo tanto, na práctica tamén, desistiu de participar, de tomar de levar a cabo que é esta adxudicación e, polo tanto, levar a cabo esas actividades, e o Concello tamén iniciou unha tramitación de penalizacións. Tamén pregunto como está isto, que isto foi agora a finales de ano. E claro, estas tres preguntas que acabo de facer levan a outra pregunta, que está moi relacionada precisamente co que acaba de decir o alcalde, que o alcalde nin lle ocupa, nin lle preocupa que empresas se presentan ás licitacións, pois a mí se me ocuparía, me preocuparía, independentemente de que evidentemente é un proceso aberto, que o alcalde non pode tomar ninguna decisión, pero sí me preocupa, porque claro, eu pregunto, como é posible que tantas licitacións que se fan aquí ou queden desertas, ou as empresas que son as adxudicatarias destas, cando se licita, logo despois desistan de levar a cabo este servicio. Eu estou un pouco anonadado vendo que hai unha enorme cantidad de empresas que pasa isto. É dicir, aquí non sei onde está o problema, pero hai un problema aquí de recursos que se están utilizando, porque eso supón recursos, porque hai que valorar os proxectos, facer a contratación das mesmas, é dicir, son recursos e tempo para que despois as empresas non o fagan. Entón, eu creo que pregunto se o alcalde fixo algunha reflexión ou se pregunta por que está pasando isto no Concello, algo que normalmente non ten que pasar, que tantas empresas ou desistan ou concursos quedan desertos. E entón, gustaríame que se vostedes se fixo algunha reflexión ou algunha pregunta, ou se vostedes que van a facer para que isto non siga sucedendo. Vale, e a quinta pregunta é referida ao pasado Día de Reis. Por que non se buscou unha persoa de raza negra para facer de rei negro, pregunto. Eu creo que a estas alturas, sinceramente, considera normal a estas alturas que para facer de rei negro non se leva unha persona de raza negra. Eu creo que é unha mostra de dignidade para os negros e hasta casi de racismo. A día doxe pintar a xente para que vaya vestido de negro, sinceramente, eu non o vexo de recibo.
Eu non sei o que opinan os demais. Non falo da persona activa, que non ten nada que ver con isto. É dicir, falo de o feito en sí, non, evidentemente. Eu creo que, sinceramente, isto é unha pregunta, pero casi vai nun rogo. Isto que non se volva a repetir. Porque anda. E xa adianto eu, anda que non hai persoas. Se vamos a ir ao Monte do Gozo, temos un montón de persoas que estou seguro que están encantadas con todas as condicións. Non é que veñan aquí facer un favor, non, con todas as condicións. Como se hai que pagar, perfecto. Tamén é unha maneira de integrar esta xente. Eu creo que, de verdade, pido un pouquiño de respeto, non? Un pouquiño de dignidade. Bueno, e xa acabo un rogo solamente, un rogo moi simple, que é un contenedor de vidro que hai na aldea de Vilar de Calvos, que leva máis de 2 meses cheo de esa, creo que xa estuda máis aquí, entón, por favor, que o recolla, non? Porque leva non sei canto tempo ali que non se pode botar nin unha sola botella xa. Vale, e respecto á primeira pregunta, que é o da traída de augas en cisternas, fala de dúas empresas, non? Falo desas dúas, a ver, esa obra famosa, esa factura de que dúas empresas Sí. eran por culpa súa, digamos, se aduce que foi esas obras, Sí, esas averías que sí. foi culpa desas empresas que pagan. Eu pregunto... No, a ver, enfoco a cuestión. O Concello non lle reclama nada a esas empresas. Pero a concesionaria que reclame. No, tampouco. A ver, eu xa me pareceu nun pleno anterior que... A ver, se me deixas poñer a cuestión é... o Concello fixo uso dun abastecemento de auga a través de cisternas porque había deficiencias de caudal no depósito. E a empresa concesionaria negouse a facer esa reposición de caudal, porque entendía que debía facelo con Concello. Ben, a empresa concesionaria do Servicio de Augas xustifica, culpa, en parte do defecto no abastecemento de auga as averías que causaron na rede pois dúas empresas de telecomunicacións. Pero esa é unha cuestión da concesionaria de auga con esas empresas. O que fixo o Concello foi reclamarlle as facturas do transporte de auga e da auga que pagou o Concello, porque quen a encargou, neste caso foi o Concello, porque a empresa concesionaria do Servicio de Auga se negou ante a imposibilidade de garantir o servicio á veciñanza, o Concello decideu encargar. Pois o Concello entende que esa auga, ese suministro, lle corresponde pagalo á empresa concesionaria do Servicio de Augas. Por que? Porque a empresa concesionaria do Servicio de Augas está cobrando aos usuarios por esa auga que o Concello pagou e que lle costou cero producila á concesionaria. Entón, a reclamación é esa. O Concello reclama, e neste caso a Espina e Delfín, que lle abone ao Concello esas cisternas. Pero o Concello non ten nada que ver en por que houbo esa deficiencia, nin que a empresa Espina e Delfín lle reclame ás operadoras de telecomunicacións ou a esas instaladoras os danos que lle causaron. A ver, tú seguiste a segunda pregunta. A segunda vez como contestas o mismo. Chegas ao final facendo a pregunta que fago eu. Eu quero que me respondas a pregunta de como está ese trámite. Tan simple como ese. Pois ese vale, pois chegamos... No pleno anterior foi exactamente. Vale, pois... No, porque o Concello non lle reclamou nada ás empresas de telecomunicacións. O Concello que lle reclama é a concesionaria de augas Espina e Delfín. A partir de aí, vale, Espina e Delfín presentou unha alegación opoñéndose á reclamación. Agora solicitouse informe aos servicios xurídicos da Deputación, do traslado do expediente, do contrato de abastecemento de auga, a fin de que emita un informe xurídico aos servicios xurídicos da Deputación e, en base a eso, pois, tomar as determinacións que correspondan parte do Goberno. Estamos nesa fase, á espera do informe xurídico. Respecto do no verán do ano 2023, Espina e Delfín recorreu ao suministro de auga a través de cisternas por, bueno, que sumou un importe ao mellor de torno a 90-100.000 euros. É dicir, aí quen fixo o encargo foi Espina e Delfín, non houve participación do Concello nin coñecemento do Concello das, siquera, do abastecemento que se
que se facía, tamén nas mesmas circunstancias, un abastecemento, unha produción de auga que lle costa 0 euros a Espina do Alfín e que Espina do Alfín lle cobra aos usuarios ao precio que está establecido. A empresa suministradora de auga, en vez de enviarlle as facturas a quen lle encargou o suministro, pois remitou ao Concello. Pois o Concello entende que esas facturas non lle corresponden ao Concello, senón que lle corresponden a Espina do Alfín, por iso pois, están pendientes de pago e á espera tamén de informe polos servicios xurídicos, e resultado deso, pois... O sea que, perdón, se sei que non teñen réplica, pero que estou un pouco desconcertado. É dicir, Espina do Alfín solicita ela polo seu conterrisco sin falar co Concello, non falou con ninguén do Concello. O sea, ela polo seu conterrisco di, traime 100.000 euros, traime non sei cantos miles de litros, porque con unha empresa, así, foi así. máis ou menos, sí. Non, máis ou menos non, foi así ou non foi así, non é máis ou menos, ou se fala como o Concello ou non se fala. Podemos, a ver, home. Sencillo. Vale, explico sin alterarme porque os feitos están aí e como está documentado, é así. O Concello non fixo nunca petición desa auga, o Concello non ten control da auga que se suministrou, polo tanto, o encargo non o fixo o Concello e enténdese que o Concello non é a quen lle compete facer o suministro. Esa auga está sin pagar. Vale. Unha pregunta así ao pé desta. Supoñome que entón o seguinte paso será abrir un expediente á empresa concesionaria. Se actúa polo seu conterrisco, ela decide o que fai e o que non fai, e como vostede dixo no plano anterior, que se lucra destas actividades, pregunto, claro. Porque se o que está facendo vostede con un montón de empresas, abríndolle penalidades a todas, eu supoño que esta será o seguinte, hombre, estamos falando de 100.000 euros, dixéstolo aquí. Non estamos falando de 1.000 euros, nin 2.000, nin 10.000, 100.000 euros. Respecto da pregunta 3, da penalización por ese desestimento da contratación das carpas, pois a empresa pagou a penalización que se lle tiña enredou o expediente, canta que pedir a fraccionamento, logo rexeitóuselle a proposta de fraccionamento porque tiña defectos e finalmente pois pagou todo. Respecto á empresa que desisteu da contratación das actividades deportivas, iniciouse o expediente de penalización conforme á lei de contratos e a empresa presentou alegacións e as alegacións foron rexeitadas e que foron comunicadas, non? Creo que hoxe, sí. Respecto á pregunta de por que hai contratos que quedan desertos, pois, hombre, a parte administrativa do Concello, pois, lóxicamente, non lle fai ninguna gracia pois facer traballos que logo non teñan o fruto que se pretende, que é, pois, obter a contratación. Iso, desde logo. Os pregos, lóxicamente, son redactados polo personal técnico do Concello, claro, a capacidade do alcalde é ninguna, basicamente, polo descoñecemento, únicamente polo descoñecemento. Co cal, pois, o único que se fai é resolvelos conforme a lei. Respecto á pregunta 6 relativo aos reis, pois, comparto a reflexión e tomamos nota. Mais? Vale, levantamos a sesión, boas noites.